Ten que pagar no banco. Entón, setembro é un mes de gastos para moitos mozos, especialmente para aqueles que comezan o curso escolar. Por iso lembrámoslles os beneficios de sacar o carné xove, dirixido a mozos de entre 12 e 30 anos. As vantaxes do carné xoven son numerosas porque valen para os transportes, para comercios, para tendas. A maioría da xente descoñece as posibilidades que che ofrece este carné na Vila do Asma. O certo é que se poden atopar descontos no ximnasio, en numerosos bares e restaurantes, hotéis, librerías, tendas de roupa ou deportes, xoierías e incluso 2 clínicas dentais. A ese de Chantada non se queda atrás e ofrece descontos nas entradas e na cota de socio. Os descontos adoitan ser dun 10%, pero as autoescolas sorpréndenos cun 50% sobre a matrícula do curso. Para aqueles que aínda non teñan o carné de conducir e ademais se atopen desempregados, tamén poderán optar a unha axuda pública de ata 200 euros, sempre e cando se fagan co carné xove antes do 15 de outubro. Poderán atopar máis información en xuventude.net. Facelo carné é doado. Hai que pagar 6 euros en calquel banco de a Caixa Galicia ou calquer caixa. Ven a ver aquí por uns impresos, cubres o carné e ya te damos al momento para... Entonces tiene una vigencia de 2 años. Si haces ahora son 2012-2014. Después para renovarlo es lo mismo. Estes trámites levaránse a cabo na Casa da Cultura. Lembrámoslles que o seu horario é de 10 a 2 pola mañá e de 5 a 8 pola tarde. Ten que pagar no banco.